O presidente da Deputación, José Tomé, e o reitor da Universidade de Santiago de Compostela, Antonio López, asinaron un convenio de colaboración polo que a institución provincial achega 9.500 euros para impulsar a investigación tecnolóxica no campus Terra. Esta cantidade forma parte dun acordo de preto de 63.000 euros no que tamén participan a Caixa Rural Galega, a CEL e a propia USC, e que ten por obxectivo promover actividades de investigación tecnolóxica. Tomé Roca dixo que coa renovación deste convenio dáse un paso máis no impulso da comunidade científica e académica e favorecese o desenvolvemento da sociedade. Pola súa banda, Antonio López recalcou que a dotación deste acordo serve para dinamizar a captación de recursos e proxectos, así como a difusión dos resultados das actividades I+D+I. No acto de sinatura, o mandatario provincial lembrou que a Deputación mantén unha colaboración activa coa ASC, que se materializa a través de diferentes colaboracións como esta, ademais da achega anual de 370.000 euros. O reitor, que cualificou de fundamental o apoio recibido por parte da Deputación, reiterou a gratitude por esta colaboración sostida no tempo e sinalou que a sinerxia entre institucións é motor de avance para a sociedade.